xulgado penal número 1 de Pontevedra ditou unha sentenza na que condena aos compañeiros Marcos Cadórniga, Carlos Búa e Carlos Alfán un día de cadea a raíz da súa participación nun piquete na folga do sector do comercio de alimentación da provincia de Pontevedra no ano 2009 baixo a acusación de ameazas e intimidación a unha traballadora dun establecimento de gas, feitos que non se puideron probar durante a celebración do xuízo. O xuíz que cometeu semellante atropelo contra estes traballadores chámase Juan José Trasorras García. A fiscal que calificou os feitos e solicitou os 3 anos e un día de prisión chámase Rosalina Carrera Cotá. Denunciante que deu pé a este xuízo é a cadea de supermercados Caras. Entre este xuízo, esta fiscal e esta empresa converteron o que é un feito habitual e normal en calquera folga nun acto de abuso, vinganza, injustiza e castigo exemplarizante contra estes 3 compañeros. Estamos, compañeiros e compañeiras, ante unha sentenza con fondo contido político e ideolóxico. Unha sentenza que busca castigar e reprimir a todos aqueles traballadores e traballadoras que se enfronten ás políticas de recortes de dereitos que están a seguir os gobernos e a patronal. O PP xa anunciou o seu intento de modificar a lei de folga e o Código Penal, co único obxectivo de reprimir e castigar coa máxima dureza calquera contestación social que se dera contra as políticas antisociais e obreiras que está a promover. Neste contexto político e ideolóxico, capitaneado por unha dereita cun claro pouso franquista, é no que hai que encadrar esta sentenza tan dura contra estes 3 compañeros. Os piquetes informativos teñen amparo legal e cumpren unha función fundamental á hora de dar cobertura diante dunha convocatoria de folga a todos aqueles traballadores e traballadoras que, desexando sumarse á mesma, teñen moitas dificultades debido ás presións e ameazas da patronal, especialmente eficaces nun contexto de precariedade e altos niveis de desemprego como os que estamos a vivir. A patronal e o goberno son plenamente coñecedores deste papel que cumpren os piquetes informativos. Por iso recurren á utilización do Código Penal contra os integrantes dos piquetes de cara a amedrentar a xente e evitar a participación nos mesmos. Esta sentenza pon de manifesto tamén a diferente vara de medir que utiliza a xustiza española, segundo quen se sente no banquiño dos acusados, sexa un empresario ou un traballador ou traballadora.
así como o papel que cumpre o aparello judicial e a Fiscalía de defensa dos intereses de clase burguesa e do modelo económico establecido. Os empresarios, coa complicidade do goberno, neste caso do Partido Popular, vulneran todos os días os dereitos da clase traballadora, incumprindo as normas de seguridade, facéndolle traballar máis horas das legalmente establecidas, pagándolle salarios por debaixo do que lle corresponde ou cun diñeiro negro, ameazando co despedimento se se presentan ás eleccións sindicais, etc. Estes atentados que todos os días cometen centos de empresarios contra a clase traballadora nunca é motivo de actuación por parte da Fiscalía e dos xuíces do penal para que estes empresarios terminen na cadea. O Código Penal no ámbito laboral só se lle aplica aos traballadores e traballadoras e aos sindicalistas por cometer o delito de pelexar por mellorar as súas condicións de vida e de traballo. A isto chamanlle xustiza. Resulta significativo tamén do carácter clasista da legislación española e o servizo de que intereses está o aparello judicial e a Fiscalía o feito de que aínda non fora parar a cadea a estas alturas ningún dos responsables políticos ou financeiros desta enorme crise económica na que nos metemos. Así como a perda de cobertura social e o empobrecemento de miles de persoas. Iso diz que non atenta contra ningún dereito, nin provoca danos ou desórdenes públicos, e, polo tanto, non é obxeto de persecución por parte da Fiscalía ou dos tribunais de xustiza. Aquí, os únicos que provocan desórdenes públicos ou atentan contra dereitos fundamentais, como o dereito ao traballo, segundo os tribunais de xustiza e a Fiscalía, son os traballadores e traballadoras e os sindicalistas cando saen á rúa a defenderse fronte aos abusos da patronal e dos gobernos. Queremos denunciar tamén neste acto a actitude antisindical e represiva da empresa Gadis, que xa noutras ocasións ten promovido denuncias contra sindicalistas. Estamos a falar dunha empresa acostumada a unhas relacións laborais de tipo caciquil e a perseguir e ameazar a aqueles traballadores e traballadoras que se presentan ás eleccións sindicais en candidaturas que non son do gusto da dirección da empresa. Xa hai de feito sentenzas condenatorias contra esta empresa por conduta antisindical. Compañeiros e compañeras, o ataque por parte do goberno do Partido Popular e do capital contra a clase traballadora está a ser brutal. Pretenden levarnos a unhas condicións laborais e sociais de fai 50 ou 60 anos. Pois ben, esta política de represión contra a clase traballadora, de persecución, desprestixio e intentos de debilitar as organizacións sindicais e demais organizacións sociais